Moi bons días dende Madrid, dende Fitur, a Feira Internacional de Turismo que se celebra aquí en IFEMA no recinto ferial da capital do país dende hoxe e ata o domingo, estes tres primeiros días dedicados aos profesionais e a partir da fin de semana dedicados aos visitantes que desexen vir aquí a coñecer o que moitos países, 156 representados nesta edición número 46, o que Galicia tamén lle ten que ofrecer nos stands, diferentes stands que hai en Tour Galicia e tamén nas presentacións que se van a celebrar aquí, no lugar no que nos atopamos no stand de Tour España. Un dos concellos que acaba de presentar nesta mañá de mércores a súa proposta, o seu destino turístico, é o concello de Betanzos. Hai escasos minutiños que acaba de finalizar esa presentación e que mellor que a alcaldesa de Betanzos para contarnos en detalle o que trouxeron este ano aquí a Fitur. Alcaldesa María Barral, que tal? Moi bo día. Moi bo día. E grazas por acompañarnos. Imos desgranalo de contado, pero escoitábamos aí uns intres e dicía que a súa presenza en Fitura de Betanzos é toda unha declaración de intencións. Que quere dicir isto? Pois quere decir que creemos no potencial de Betanzos como destino turístico, como decía na miña presentación, invitamos a xente a vir a conocelo, a disfrutar Betanzos pouco a pouco, en verano, en inverno, en festas ou un día calquera, e significa que de verdade dende o goberno municipal creemos no potencial de Betanzos, creemos que é un motor económico moi importante para a nosa cidade e creemos que a súa promoción ven dando claros frutos durante todos estes anos e queríamos estar aquí unha vez máis para seguir promocionando e potenciando pois todo eso que ten, que é moitísimo, é máis. É máis, claro, imos adiantar aos lectores de La Voz de Galicia, porque o que acabades de presentar esa promoción, esa campaña Betanzos es más, Betanzos é máis gastronomía, máis pasado, máis historia. Para os que non coñezan ou coñezan pouco de Betanzos, que ten en cada un deses epígrafes, non? Neses piares que foron dividindo a campaña? Pois mira, Betanzos ten moitísimos recursos, pero queremos que o visitante disfrute de todos eles. Entón é máis que gastronomía, porque si temos a tortilla mellor do mundo, pero temos moito máis que esa tortilla. É máis que patrimonio histórico, tanto relixioso que o temos, somos a capital do gótico galego, como civil. É máis que natureza, porque estamos rodeados por ríos e temos a nosa ría e queremos potencialo. É máis que o seu pasado medieval, é máis que tradición, coas danzas gremiais, por exemplo, é máis que festas, unhas festas de San Roque e de Santa María de interese turístico nacional, é máis que esa Semana Santa referente en Galicia, é máis que ese globo de papel máis grande do mundo e que para nós é un símbolo. É moito máis que todo iso, é para vir a vivilo, a disfrutarlo e, como decía, o mellor encontrarálo ali, coa nosa xente. O mellor é a capacidade dos betanceiros e das betanceiras para facer a vida moito mellor a quen ali ven e a quen nos coñece. Merece un espazo especial no tocante ás festas, ese globo, non? Que mencionaba de San Roque. Como lles contaría aos que nos están a ver que se vive, non? Cada mes de agosto en Betanzos? Pois mira, eu digo sempre, é moi difícil explicar que significa o globo para un betanceiro ou unha betanceira, porque é moito máis que un espectáculo, ou é moito máis que estar na praza dos Irmáns García Naveira ese 16 de agosto pola noite co corazón encollido esperando a que se eleve ao ceo. É emoción, é sentimento, é acordarte dos que xa non están, dos que están lonxe de Betanzos, deterse o tempo e suspirar con el. É moito máis. Eu comprendo que para quen non é de Betanzos é moi difícil de entender, pero se veñen e o disfrutan ao lado, ao carón dun betanceiro ou dunha betanceira, verán que é moito máis que un pedazo de papel, que unha tradición de 150 anos, é
o noso corazón e a alma de Betanzos nun intre. Que tal foi a presentación? Porque aquí hai moita xente, estamos, como lles decíamos, neste stand de Tour España, no que se van celebrar tamén moitas das presentacións de concellos galegos como de Betanzos, nestes minutiños, non? Que pasaron, que foron poucos, pero xa un pouco que resposta obtivo por aquí. Pois unha moi boa resposta, o lugar da presentación estaba cheo, a promoción dende aquí é inmensa, non podemos esquecer que a feira de turismo máis importante do mundo, tampouco podo esquecer nin deixar de agradecer que nos permitan facelo neste stand no de Tour España, e creo que Betanzos merece este espazo e estou inmensamente agradecida á Secretaría de Estado para o Turismo e ao delegado do Goberno en Galicia por facer posible esta presentación. Como decía ao comezo, eu creo que Betanzos ten un inmenso potencial que merece estar en Fitur, merece ser recoñecido e visitado. Así que, bueno, balance por agora moi ben, queda moito todavía ao longo da semana. Porque de todo eso que queda, non? Agora mesmo a presentación, pero van a aproveitar estes días por aquí para outras xestións, haberá outras presentacións, non? Haberá outras presentacións, mañá teremos a presentación dunha nova web de turismo, moi diferente ao que teñamos hasta ahora, moi interactiva para que o visitante o teña moi doado e poida con tempo preparar o que quere ver cantos días quere pasar en Betanzos. E tamén continuaremos con algo que comezamos o ano pasado, que é o de homenaxear a un local madrileño, pero con raíces betanceiras, como local embaixador da nosa tortilla en Madrid, e por primeira vez entregaremos como o recoñecemento a persoa embaixadora da nosa tortilla tamén aquí en Madrid, capital de España, e capital. É un lugar onde se coñece moitísimo a tortilla e é un lugar do que procede a inmensa maioría do turismo nacional que chega a Betanzos. Se pensamos, alcaldesa, no futuro, que futuro lle augura a Betanzos dende o punto de vista do turismo, non? Porque dicía que estaba convencida de que este sector é un xerador real de oportunidades. Sí, eu creo no potencial e na súa importancia para promoción económica, pero tamén para xerar emprego de calidade. Eu creo que Betanzos debe saber atopar ese equilibrio entre un turismo que necesitamos e que é importante para a nosa cidade, para a nosa economía, pero que debe ser sostible. Debemos regular este tema con darlle a importancia que ten, porque non queremos tampouco un turismo masivo e que complique a vida dos betanceiros e betanceiras. Unha vida e unha calidade de vida da que presumimos e que queremos seguir disfrutando. Entón, creo que estamos no bo camiño, estamos traballando para topar ese equilibrio, pero non podemos esquecer que é un piar moi importante, como se está vendo estes últimos anos, e a base dun esforzo enorme de moito traballo que hai detrás, o turismo creceu exponencialmente na nosa cidade, ademais creceu ao longo de todo o ano, que é algo moi importante. O Camiño de Santiago tamén aporta moitísima cantidade de visitantes e dun visitante moi particular, que ao que queremos tamén dar unha resposta. Entón, queremos desestacionalizalo, estamos conseguindo dar unha oferta de calidade. Somos outro tipo de turismo, non temos sol e praia, pero temos todo eso que falei e moito máis. Creo que estamos no bo camiño, pero queda traballo para atopar ese equilibrio e facer dun turismo sostible un piar fundamental da nosa cidade. Nos imos estar, La Voz de Galicia vai estar durante todos estes días aquí en Fitur. Comenzamos estas emisións con esta conversa nesta primeira mañá de Fitur coa alcaldesa de Betanzos, con María Barral. Voulle pedir o último, porque todos os que vayan pasando estes días polos micrófonos, non, de La Voz de Galicia, para amosarlle aos lectores de La Voz a través das súas plataformas digitais, imosles pedir que inviten, non? Que conviden tamén a todos os que nos siguen dende Galicia, dende outros rincóns, desde moi lonxe, xa sabe, a través das nosas plataformas,
como se convida, non? Con todo que ten Betanzos a que entre todos os destinos que hai se acheguen a súa localidade. Bueno, pois eu invito a calquera que nos estexa vendo ou escoitando dende Galicia ou dende fora de Galicia a que veñan a Betanzos. De verdade que merece a pena. Quen xa nos visitou repite e, como decía, é o mellor embaixador da nosa cidade, e quen non nos coñeza que non dubide en vir, porque, como decía, como di o noso eslogan, Betanzos é moito máis que patrimonio, que gastronomía, que cultura, que historia, que medievo, que natureza, e todo iso é moito máis, e o millor, de verdade, é a súa xente. Veñan a Betanzos, é inigualable, o mellor lugar ao que poden ir de Galicia e de España e do mundo é a Betanzos. Bueno, pois unha boa embaixadora, con ela comezamos con María Barral, como non podía ser de outra maneira, embaixadora, alcaldesa de Betanzos. Imos estar aquí durante toda a xornada de contado con máis municipios, pero foi un gusto comezar con esta localidade e contándolles a todos vostedes nesta mañá de mércores como arrinca Fitur, coñecendo tamén o pulso desas presentacións que se están producindo xa nesta Feira Internacional do Turismo. María Barral, alcaldesa de Betanzos, un gusto, grazas por acompañar. Gracias a vos, como sempre, un placer. Nos continuamos, o dito, próximas conexións durante todo o día, dende aquí, dende Fitur.